Boas noites. O estaleiro de Navantia Ferrol acolleu esta tarde a botadura da primeira fragata da serie F-110 para a Armada Española. Trátase da F-111 Bonifaz. O buque militar desprazouse pola cama da bancada minutos despois das 7:30 desta tarde, coincidindo ca preamar. A raíña Sofía madriñou a que xa é a fragata máis moderna da Armada Española. Na cerimonia participaron o presidente do Goberno, Pedro Sánchez, a vicepresidenta segunda e ministra de Traballo e Economía Social, Yolanda Díaz, e o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, ademais de numerosas autoridades da Armada. Son os buques do futuro. As fragatas da serie F-110 van xubilar as da clase Santa María, que levan 4 décadas en operación, e convivirán coas 5 F-100 que ten a Armada Española. Esta, a F-111 Bonifaz, é a primeira en saír ao mar das 5 que están contratadas. Unha fragata de última xeración, deseñada para realizar todo tipo de labores de seguridade ou asistencia intelixente e capaz de adaptarse a calquera tipo de estrategia militar. Va a ser uno de los buques escolta multipropósito más modernos del mundo, pero simboliza ya lo mejor del trabajo conjunto entre Defensa, Navantia y la industria nacional. Nos estaleiros de Ferrol xa se están construindo outras 2 fragatas da serie F-110, contratadas en 2019. O que está previsto é que para 2029 estean operativas as 5 encargadas por Defensa. A Armada programa agora a construción dun novo portaavións para naves de maior alcance. A ministra de Defensa non descartou que se faga no estaleiro de Ferrol, especializado en construcións de buques de mediano e gran porte.